Os coidados son a columna vertebral do noso estado de benestar. Sen coidados non hai vida. E coidar, de forma mayoritaria, é un verbo que se conxuga en feminino plural. O meu traballo é velar por a saúde de todas as persoas. Se enfermas, encargaríme de curarte. O meu traballo é esencial para a protección da saúde das persoas e o bo funcionamento dos centros de traballo. O persoal de limpeza somos unha peza clave na cadea de servicios. Toda a miña vida coidando da miña familia. Un traballo que quer tempo e organización. Traballo en investigación para a sustentabilidade dos océanos, dos mares e os recursos marinos. Extraemos das nosas rías excelentes materias primas de forma sustentable para preservar esta despensa natural e ofrecervos unha alimentación saudable. Coido desta terra dunha forma responsable e sustentable. A boa xestión dos recursos naturais garantiza o futuro do noso planeta. Traballo en innovación para garantir un mellor futuro a todas as persoas. Investigo para proteger o noso futuro, a nosa saúde. Hai moitas mulleres traballando en investigación biomédica e cada día somos máis. As empresarias contribuímos a xerar riqueza na nosa contorna. Iso sí, salvando moitos atrancos. Lideramos proxectos económicos innovadores con responsabilidade. Coido do benestar das traballadoras e dos traballadores. A protección dos seus dereitos, a igualdade de oportunidades e a seguridade son a nosa prioridade. As mulleres sempre creamos cultura. Protexemos o lugar do que vimos e a nosa historia. E despois de anos de invisibilización, agora tamén somos protagonistas. As mulleres realizan achegas fundamentais en todos os ámbitos do coñecemento e da economía. Ademais, realizan o 76% do traballo non remunerado de coidados no ámbito doméstico e público. É o momento de comezar a revolución nos coidados, de situar os coidados no centro e de que toda a sociedade sexa partícipe. No meu traballo, coñecín o grande esforzo das mulleres deportistas, os retos que teñen que superar no seu día a día. Xuntos celebramos os seus éxitos deportivos e hora de sumar un tanto a corresponsabilidade. Eu sumo meu cambio. Compaxinar a miña profesión coa familia é a tarefa máis difícil que me enfronto. Eu súmome a corresponsabilidade. En la automoción existen mujeres en puestos de gran responsabilidad. Pronto será algo habitual en el resto de actividades del sector del metal. En Asime también nos sumamos al cambio. Conciliación y corresponsabilidad son esenciales para hacer efectivo el principio de igualdad de oportunidades en el ámbito laboral entre hombres y mujeres. Trabajando juntos y entre todos, conseguiremos antes el cambio. Es hora de reescribir o guión entre todas y todos. E ti, sumaste o cambio?